Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos a facer unha rutina curta, intensa e chea de enerxía. Ti marca o ritmo e eu acompañote. Comezamos. Benvidos un día máis a Pulso Activo. Eu, como sempre, moi ben acompañado. Como estamos, rapaces? Hola. Con ganías de comezar? Sí, Moi ben, imos alá. Pois mira, onte de tanto falar ir ao patinaxe, que se patinaba en quen non patinaba. Pois Edi dixo, pois vamos a patinar. E pagou el todo, increíble. Pois sí, estirouse o profe e invitou-nos, dixo, veña, de agasallo de Nadal. E Estrella, bueno, fenomenal. Para nunca haber patinado, colleu aí a movida esta, o cuello ese. Collín un muñeco deses que lles ponen os nenos pequenos, que a mí dame igual que miren para mí, que digan, mira, a mí. Eu ainda só caín 3 veces, que pensei que iba a caer máis. Imos a comezar con mobilidade articular. Que non diría, que tedes enerxía que onte algunha quedaron cansadiños da pista de patinaxe, arriba e baixo. A verdade é que foi un detalle que pagaras todo e que nos levaras a todos, Home, a ver, é que se espero que pagues ti, entón xa podemos esperar hasta, vamos, 2030 polo menos. Sobre todo despois dos espatarramentos que tiveches na pista. Pero si eu sou un patinador profesional, que dices tú? Patinar, patinas. Pois mira que te agarrabas ben o pingüino aquel, Ai, sí. No, esa era, Cambiamos sentido. Esa era a Estrella. Bueno, non dixas mentiras que ao final tamén o que lle cheste un pouco. A Estrella fixo moi ben, Claro. Moito mellor que a min, Eu agarrei o muñeco, vale. Home, Bueno, que ti algunha que outra cuada tamén levaches. eu xa dixen que non sabía. Mas a cintura, que non é o meu patinar... No, quedounos claro antes de que... Tamén es quedou onte claro que ti eres un pataconero. Cambiamos. Bueno, xa sabemos quen ten pique aquí, non? Dixeronlle na pista que para a próxima que levaba casco. Bueno, xa ves que aquí nos quedamos fora e sempre pasámoslo ben, a verdade que sí. Hai un bo equipo aquí. Pasámoslo mal. Xuntamos as perniñas. Despois, Estrella, que sabías onde quedaba a cafetería, Home, eso é o primeiro Home. que lle boto unha ollada cando chego ao sitio. Xa che vin, xa. Xa Xa che coñece, eu penso que xa che coñece en todas as cafeterías, de aquí de Ourense. Cambiamos. Tamén lle hai que dar vida a todos os negocios. Non só vai ser o patinaje. Pulsos e nocellos. Ti cala que como era moi caro o café non quixeches nin nada. Nada. Hacia adentro. Por eso marchei sin pagar, claro. Por venga. Cambiamos de pé. E ainda pedía pinchos, gracias. Enda. Sí. Con todo o seu morro, entendes? Hacia adentro. É que como pagabas ti, dixo, pois Claro, ahora home, 80. aquí quería aproveitarse. Como se me tocara a mí a lotería do Nadal. Casi, casi. Moi ben. Ben, para esta sesión necesitamos halteres de man e goma elástica, además da esteira. Así que rápido, ida a collela que comezamos. É importante que despois do Nadal retomemos as rutinas de hábitos saudables e, vamos, todo o que leve exercizo, diversión, é unha boa combinación. Correcto, hai que volver a recuperar, ao mellor nas navidades deixaste un pouquiño máis ca dieta, adestrando menos, e agora pois hai que volver a comer ben, a comer pouco chocolate, pouco turrón, esas cousas todas, pouco a pouco. Moi ben, unha vez que xa collemos todo, collemos a goma elástica e imos a facer 3 exercicios de quecemento sinxelos, vale? Collemos a goma e estiramos aí, xuntamos escápulas atrás, separamos as mans, abrimos peito e imos alá. O que tiñamos que gravar é algún plan destos que facemos para enseñar tamén. Ui, Xa, despois nas redes sociais subiremos algo aí. Tamén Porque despois se queima. o que había que ensinar é a Anxo facendo algún bizum, pagando algunha vez. Eso creo que xa non o captan as cámaras. Veña, Anxo, cálanos a boca a todos dicindo que a próxima pagas ti, veña. No, pero ahora non vai digo o meu ser. número e acepto bizum. É que ao final só faltas ti por pagar. Bueno, pero puxen a miña presencia, que xa é moito. home. Ben, últimas A veces. presencia sí, pero a esencia que Moi polo ben. camiño, Ahora, imos a pasar a goma ao chan, pisamos encima, cos dous pés, estiramos aí, tensamos un pouquiño e imos a un lado e a outro, vale? Eso é. Sin acercar o ombreiro a orella, simplemente inclinamos hacia un lado o corpo e hacia outro.
Llevamos o embigo cara adentro, cada vez que von cara aos lados, exhalando. Eso é. Uns 30 segundiños. Parecemos os bonecos estes do Nadal tamén, que se moven dun lado a outros papeleliños, estas Si, cousas. o gato ese que move o brazo, non? Ese cando facemos os salteres. Sí. 2, 1, moi ben. E agora imos a pasar a goma por detrás, pola zona das escápulas, pasamos por debaixo das axilas, e aquí agarramos, cerca das axilas, tensamos e estendo cara adiante. Eso é. Xunto escápulas atrás, estendemos os brazos e flexiono, levo o cóbados cerca das costelas. Xa sei por que este o que cemento. Envío cara adentro. Porque despois vai nos mandar facer todo cos salteres. Entón, primeiro quentamos cas gomas. No, a sesión de hoxe xa vos digo eu que intensiña, Problemas. Oi, E imos a combinar varios exercicios e vai estar chula tamén. darme medo. Nada, imos a poder con ela. Ben, Ya. última. Mais medo que onte na pista non dá ninguén. Vale. É peor patinar, é facer Digo eu. rafting. Medo dábamos Xa te digo onte. Uns polo chan, outros agarrados ás barandillas, outros cos bonecos. Solo caímos unha vez cada un, e chegoulle ben, solo que ao mellor elas pareceulle que caímos máis veces, pero non. Moi ben, o primeiro exercicio que imos a facer é o agachamento ruso con curl de bíceps. Collemos a goma, colocámola encima dos xeonllos, separamos os pés máis da anchura das cadeiras, puntas dos pés miran cara fora, brazos estendidos, mirade como teño eu os halteres de más, miran un cara a outro, o que fago é o agachamento, baixo, cu cara atrás, e o subir, flexiono. De acordo? Imos a facer isto 10 veces. Preparámonos, e collemos aire abaixo, exhalo, e volvo. Eso é. Van 4. Espalda recta. 6. 7. 8. 9. E 10. Como imos? Ben, ben. Pois a clase de hoxe non foi a mellor clase do mundo para min. Probablemente terei maniotas mañá. Imos a facer outra serie de 10. Podes relaxar, Noemi? Estou potentísima. Ben, e volvemos a comenzar. Collemos aí abaixo e subimos exhalando. Cada vez que levo, envío cara dentro. Caramba, como noto o cambio do peso. Notase, verdad? Puri, e ti nótalo, Noto. Cuño cara atrás. 8. 9. E 10. Moi ben. Que como notaba o peso? Notaba moitísimo. Porque notase moito. A parte que de 2 a 5, pois non é que o doblegara, é que ainda lle puxen un poquinho máis. Dixo que de propósito de ano novo iba a meter máis peso, e así foi. Vou a traballar sempre en agachamento, en esta posición. O que vou a facer é abro, elevo. A un lado e a outro, vale? Fixádevos. O que fago é sempre estando en posición de agachamento, abro, e cando abro, elevo os brazos semiflexionados. De acordo? Pois eu vou veña. coller as pequenas. Podemos cambiar de peso, isto vai tirar bastante de ombreiros. Van a ser 2 repeticións ou unha? Imos a facer 2 series de 10 repeticións. Vou no intentar primeiro cas grandes. Vale, despois- imos a ir a un lado. 1, 2, 3, 4, de acordo? Entón, preparámonos. Semiflexionamos as pernas, espalda recta, collemos aire e imos cara a dereita. 1, 2, eso é. O cu abaixo. 9 e 10. Vale. Bueno, Vai tirando, é completiño. ahora entendo por que colles as de 2. Moi ben, preparámonos porque imos a volver a facer o mesmo, de acordo? Volvemos a colocar abaixo, o cuño atrás, xeonllos non sobrepasan a punta dos pés e imos cara a dereita. Vou levar os brazos, non supero a altura do ombreiro. 9 e 10. Caramba!
Bueno, Silvia anduvo cos halteres de máis peso e costoulle. Eu primeiro empecé con un, ora vou cos de dos, e pouquinho a pouco que non hai presa. Imos a levar agora a goma cara a zona dos nocellos. E o que vamos a facer é elevar unha perna, vale? Estamos as dúas pernas estiradas, corpo completamente estirado, imos a empezar ca dereita, imos a subir 10 veces a perna dereita, de acordo? Collemos aire e imos alá. Baixo e sempre mantendo un mínimo de tensión na goma e volvo a subir. Eso é. Non deixamos que a goma afloxe de todo, de acordo? Van 6. Cada vez que subo, envigo cara adentro. 8. 9. E 10. Relaxamos uns segundos. E imos ir agora ca outra perna, vale? Collemos aire. Exhalo, subo. Eso é. Mínimo de tensión na goma. Cando a cousa empeza a floxear, volvo a subir. Van 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Relaxamos. Creo que mañán vou ter maniotas, pero estou moi satisfeita co meu traballo. O que imos a facer é combinar o ponte de glúteo en isométrico arriba. Recordade, son talóns cerca dos glúteos, pés separados a anchura das cadeiras. Manteño a pelve arriba, apertando glúteos. E o que vamos a facer é, unha vez que estón arriba, separo os xeonllos, vale? E manteño a tensión, imos a notar aquí nos glúteos forte. Envigo cara adentro, fixademos a pelve cara arriba, non baixa o cuiño, mantendo aí. O que imos a facer é, collemos os halteres de mans, os antebrazos, as palmas das mans miran cara arriba, e aquí, mantendo a goma ben tensa, separando, collo aire, exhalo, e facemos aí aperturas de peito, vale? Imos a facer 10, comezamos, collo aire, e solto. Mantendo, tensión na goma, xeonllos ben separados, canto máis separados, máis tenso aí, apreto ben os glúteos, eso é, abrindo ben o peito, os brazos semiflexionados, non están extendidos de todo, 7, 8, apreto glúteos para non dañar a zona lumbar, 9 e 10. Moi ben, baixamos. Bueno, a ponte de glúteo con apertura normalmente non me costa, pero cambiarlle o peso, pois costa. Mira, Silvia, que xa colleu as de 5, Cuidado, estou acordando imos a delas. repetir este mesmo exercicio. De novo, levamos o cuño cara arriba, separamos ben xeonllos, activando o glúteo todo o exercicio, envigo cara dentro cada vez que exhalamos, abrimos ben o peito, collo aire e solto. Arriba. 2, 3, un poquinho máis arriba, Noemi, eso é. 4, concentrádevos aí na goma tamén. 6, separo ben os xeonllos. 7, 8, manteño arriba, cubo arriba. 9 e 10. Perfecto, relaxamos, levamos xeonllos cara a nós e quedan os dous exercicios. Cambiamos o sentido. Moi ben. E agora imos a traballar boca abaixo. Quedan os dous exercicios, 30 segundos de traballo cada un, de acordo? Imos a facer a táboa, o primeiro exercicio é a táboa. Imos a levar a goma cara aos nocellos. Imos a traballar, xa que Estrella ten aí problemiñas nos pulsos, cos antebrazos. E aquí o que imos a facer é o seguinte, é abro, cerro, abro, cerro, abro, cerro, abro, cerro. Vão estar aí en posición de táboa 30 segundos, de acordo? Estamos? Pois veña, colocámonos en posición,
Pés separados a anchura das cadeiras e comezamos ca perna dereita abrindo e cerrando, vale? Vixeamos ese cu, aí baixo un poquinho, Noemi. Estira ben o corpo, fíxate onde tes os cóbados, eso é. Eu estou me cargando a bandexiña, pero bueno. Últimos segundiños. E última. Moi ben. Levamos o cuño para atrás. A clase de hoxe foi dura. E non sei se eu non me inventaría un exercicio, porque eu miraba para os pais, eu non tiña goma, despois tiraba ca goma, despois collía un altar, despois pesábame, non sei que fixen. O que imos a facer é a táboa en isométrico, que é o que solemos facer, pero cos pés xa completamente separados, máis separados do normal, xa mantemos aí unha tensión na zona das cadeiras do glúteo, e agora imos a combinar con remo, de acordo? Claro que sí. Imos Ti di que sí. alternar Di que sí. un con outro. E xa acabamos a sesión de hoxe, que foi bastante intensa. É menos mal. Vale, colocamos os halteres de mans na zona debaixo dos ombreiros, nesta posición. Esperamos a que estemos todos. Estamos. Estamos. Espera por min. Se nos molesta moito así a corte estrelliña. Que? Si, Eu vou tentar facer. Vale, se che molesta así, simplemente fas a táboa e mantés a posición, de acordo? Deixas os halteres a un lado. Ben, estiramos ben o corpo, os pés separados, o máximo que podamos, e imos aí. Levando o cóbado cerca das costelas, vale? Fixados o cu, que non este apuntando cara arriba. Eso, ánimo. Últimos segundiños. Vale, moi ben. Moi ben. Chegou nos o peito, xe. Chegou. O cu para atrás, relaxamos aí. Deixamos os halteres a un ladiño. Eso, moi boa, de verdad, moi boa sesión a de hoxe, moi bo traballo. Imos a deixar tamén a goma, que xa non nos fai falta. Mañán non me movo. O se funde valiente cos de 5 toda a clase, mañán non me movo, xa verás. Cambiamos aí. Ben, ahora imos a levar xonllo cara adiante. Estiramos a zona do glúteo. Que hoxe traballámoslo bastante, Cal foi o peor exercicio? O que máis vos custou? Veña, o que menos te custou, veña. O que máis me gustou diría que foi a táboa e Cambiamos. de abrir e pechar. Ese é o que menos. No, que máis? O que máis te custou? Fixo largo, 30 segundos. Sí. E vedes, aí o tempo é relativo sempre, 30 segundos para outra cousa non é nada e para a táboa é moito. Moi ben, despaciño, ímonos a colocar de pé. Ben, imos a estirar atrás, abrindo o peito. Epa. Resbálame os dedos, Sí. Sí. Resbaran. Aguanto aí os segundiños. Bueno, eu xa desbloqueei un dos propósitos do ano novo, Moi Imos ben. cara a un ladiño. Soltamos aí. Estrella, ti tamén. Un pouco máis faz agora tamén sobre os halteres. Cara a outro. Eu fixen aí unha cousa rara, non sei o que. Volvemos ao centro. Ben, levamos o brazo cara a nós. Recordade, na casa podes tirar todo o tempo que queirades. Aquí temos o tempo limitado. Cambiamos de brazo. Xa para acabar, imos agarrar aí a perna. Aí. Aí aguantamos o equilibrio, fixademos nun punto. Cambiamos de perna.
Moi ben, fantástico traballo xentiña, moitísimas gracias por acompañarnos unha mañán máis. Recordade manter o corpo en movimento inda que sexa un pouquiño cada día, xa que o corpo vai no agradecer. Eu son Edi, o vosso adestrador, e lembra, mantén o pulso activo.